Esta é a segunda sala alta, o sea, dos tres patios que ten o museo. Aquí puxemos de peza central esta peza que chamase Fricasé, ten un título un pouco, digamos, simpático, non? Esta peza, aquí, realmente o que me interesou cando a fixen, é a idea da escultura, cando está en proceso, está tumbada, estás traballando nela, de tal xeito que a base se desplaza, a base da propia escultura se desplaza hacia o espacio, creando un efecto pois, moi escultórico. E despois, a base da propia peza é un chisco a un pouco como unha tabla de sushi, unha cousa así. E o acabado da escultura, pois, ben se ve, é como un corpo esfolado, non? Pois as pezas que van nas paredes son pezas tamén así, de corte máis surrealista tamén, feitas con materiales sintéticos. Esta peza en concreto chamase Marina, porque ten un pouco esas formas marinas, non? Como de algas ou algo parecido, non?